24 horas vou foder. E digo: "Buah, campeón, levas 35 anos intentando e vas a conseguilo agora en 4 horas e baixo presión". Aí, aí. E eu estiven alí unha semana, 2 semanas, 3 semanas, 4 semanas, e ao cabo de 4 semanas, que é un mes, eu alí, agarrado ás verxas do cole, mentras todos os nenos decían: "Mira, ese niño es de educación especial". Que me quiten vida non me gusta nada. Non é... Home, por favor. Quítanche vida e despois dicen que hai austeridade económica. Es la hostia, sabes? Claro, director. Non me lembro do director. Os videoclubs dos que son socia teñen moita sorte conmigo. Repito películas a esgalla. Sí. E digo eu, ten que ser unha boa putada, joder, facer sempre papeles de galego e que chegue o turno de facer unha película dun galego mar adentro e que veña Javier Bardem e que tache o papel, eh? Salín de festa. Salín de festa por Baiona, Dios, canta marcha hai. E como digo eu, salín e enchín. A señora xa non parecía tan maior. E que carallo. Para comer, Lugo. Quere dicir que a mí 7 nenos non me chegan a nada. Vale que son 7, pero é que onde este un bo negro cun bo color. Una vez paseando por ahí una voz, casi como un eco, una voz de esto que a veces eres tú, pero no eres tú. Te ha pasado, ¿verdad? Me estás mirando así con una cara como, sí, sé de lo que hablas, sí. Se ríe, eso es que le ha pasado. É que pasa se che gustan os dous, ou se non che gusta ningún, e se che gustas tú tanto a ti misma que no quiero ser nada de nadie máis, me quiero yo, y yo, y nadie más. Ai, niniña, que che pareceu Madrid? E díxenlles: "Bueno, Madrid é grande, pero o que máis me gustou foi que vin un home moi negro baixar por unhas escaleiras". A ver, unha reacción así espontánea. Que tal o pasáchedes? Mirade como me poño se dicides outra cousa, eh? Bueno, moi ben, así me gusta. Eu hai uns anos tamén nun enterro destes dos parentes, dun parente, dun veciño, que vas porque tes que ir, es político, tes que saludar a todo Dios, saludei o da funeraria, dinlle o pésame, tremendo. Unha vergonza.